Cando foi a última vez que entraron nun edificio con porteiro? Cada vez quedan menos. Un oficio que se enfronta a un futuro incerto, o da súa propia continuidade. Na Coruña, a Torre Ercón pasa por ostentar o título de ser o edificio máis alto de Galicia e segue a contar con servizo de portería. Antonio é, desde hai 17 anos, o seu conserxe. As miñas funcións son chegar aquí todos os días pola mañá, é unha revisión de sala de caldeiras, sala de bombas, garajes, facer unha revisión general, dun día para outro a ver se hai algún cambio, e empezar a facer un pouco de limpieza. Da profesión destaca a relación de confianza que se xera coa veciñanza. No caso deste edificio, polas circunstancias que ten, a veces tens que aparecer aquí nunha casa ao mellor ás 3 da mañá. Dese mesmo vínculo fala Javier, quen traballa como porteiro do terceiro edificio máis alto da Coruña. Nel residen 80 familias. Eu sempre estou ao tanto de tomar nota, de conocer a xente que ven nova. Unha vez que xa están instalados, xa forman parte, digamos, da familia do edificio. Javier vive no propio edificio e dos poucos, cada vez son menos, pero eles reivindican o seu labor. O preciso eu creo que é que rementa unha tubería e non é unha gota, senón que isto é unha catarata, así de claro. Debería de haber máis porteiros, porque tamén hai que darse conta de que eu estou aquí e para os vecinos tamén é unha seguridade. Profesionais que se resisten a ver desaparecer un oficio de seu.